Ola, boa tarde a todos e todas. Benvidos e benvidas a esta nova charla da CNT Galiza, donde tentaremos poñer luz desta vez pois na recente sentencia do TSUE do pasado xoves día 13. Son Pablo Paz, que me conocedes, acompañado, como sempre, de Martín Paradelo, moi ben acompañado, por cierto, que nos vai a vir a explicar un pouco pois, os detalles técnicos desta sentenza e desto que pode ser unha gran novidade para o persoal público temporal e que esperemos pois, que teña os seus efectos, vale? Como sempre, pois, hai que ser precavidos e hai que informarse e hai que ver un pouco o alcance que ten a sentenza antes de botar as campanas ao vuelo, non? Entonces, bueno, queríamos comezar por facer unha pequena análise, non? E coa primeira das preguntas que temos preparadas aquí a Martín, que é que persoal está afectado pola esta sentencia do TSUE do pasado 13 de xullo, que ven a ser un pouco a continuación da sentencia que xa houve o pasado febreiro e que xa comentamos nesta mesma canal de YouTube. Así que, Martín, vais contando. Boas a todos. Bueno, vamos a ver, claro, esta é unha sentencia que se aplica ao personal funcionario. Igual que a sentencia o contrario, que a sentencia de febreiro se aplicaba ao personal laboral exclusivamente. Sin embargo, tanto esta como a anterior se introducen en elementos comunes, que despois veremos e que son basicamente a indemnización, os procesos de selección, de estabilización e a posibilidade de conversión en fijeza. É dicir, esta é unha sentencia que basicamente igual que a anterior, sin embargo, mellor redactada, quizáis, porque tamén as sentencias que plantea o TJUE non son cuestións que o TJUE quere tratar, sino que se ciñen a resolución dunhas preguntas concretas planteadas polos órganos jurisdiccionais estatais. Aquí, neste caso, as prexudiciais planteadas por Barcelona eran bastante mellores que as de Madrid. Entón, bueno, tamén as sentencias é bastante máis clara tamén un pouco por ese motivo. Vale, é unha sentencia que recolle tamén, de certa forma, tamén moitas inseguridades que xa tiñamos na anterior charla que dimos sobre isto pola sentencia de febreiro do personal temporal, que lamentablemente pasou o peor escenario do que dixemos ese mismo día que iba a pasar. Cuidado que o Supremo xa inaplicou varias veces a sentencia do TJUE e ao final pasou. Bueno, esta remacha un pouco a idea que agora explicaremos daquela sentencia de febreiro para o personal laboral e agora tamén ao mesmo tempo hai que esperar a ver que pasa, a ver que se fai. En principio, de aplicación exclusiva a personal funcionario, máis limitado aínda, de aplicación exclusiva a 3 persoas concretas de Barcelona. Ahora, a extensión da sentencia, veremos. En principio, personal funcionario, en cuanto que trata cuestións comunes ao proceso de estabilización e as indemnizacións, como a todo personal público, como era anterior. Claro, que te iba a decir que sí que se extraen conclusións do que a lei de estabilización que ven claramente sinalada na sentencia, así como as consecuencias, pois, o tema das indemnizacións e eso, que é unha cosa que se aplica a todo o mundo e que, en tanto en cuanto se lle aplica aos 3, tamén se tería que aplicar o mesmo ás outras persoas, porque senón sería tamén un pouco escandaloso, non? Efectivamente. Entonces, bueno, si queres empezamos un pouco a meternos aí na sentencia, nos puntos importantes. Bueno, a sentencia ten 2 puntos importantes, basicamente, das cuestións planteadas, que son, bueno, se refire a as indemnizacións son a sanción válida a temporalidade abusiva, sí ou non. Os procesos de estabilización son a sanción válida ao abuso de temporalidade, sí ou non. E a terceira pregunta importante, hai outras, pero son previas para desenvolver todo isto. A terceira anterior é si é posible a conversión do personal indefinido, bueno, neste caso, como interino, que sí que non sei que facemos a diferencia clara, como a prensa, en situación de interinidade, porque é a única situación posible para o personal funcionario, si é posible a súa conversión en personal fixo. E en que términos pode ser. E nos temos que empezar por aquí para entender a sentencia. Que dice a sentencia? Dice, leo textual, a falta de medidas adecuadas
en el derecho nacional para prevenir y, en su caso, sancionar conforme a la cláusula quinta, que é a cláusula que dice que hai que evitar a temporalidade nas relacións laborales dos Estados miembros da Unión Europea e, en todo caso, prever condicións para desenvolver a temporalidade, pero que a normalidade e a fijeza en todos os postos de traballo, en públicos ou temporais, pois a falta de medidas adecuadas conforme a la cláusula quinta para prevenir y sancionar los abusos derivados de la utilización de sucesivos contratos o relaciones de empleo de duración determinada, interinidades o temporalidades, la conversión de esos contratos sucesivos o relaciones de empleo de duración determinada en contratos o relaciones de empleo por tiempo indefinido, que quiere decir fijo, importante, puede constituir tal medida siempre que esa conversión no implique una interpretación contra lege del derecho nacional. Y pues vamos a ver lo que significa este contra lege, contra ley, ¿no? Es decir, aquí empieza diciendo, sí, a conversión en personal fixo é a solución adecuada a falta de otras medidas. Y entonces aquí es cuando tenemos que analizar cuáles son a interpretación que fai o TJUE das outras medidas. Eso tamén é importante, que non o dixen. Unha cousa é as preguntas que fai o tribunal, que é o juzgado de Barcelona, e outra qual foi o escrito de defensa do Estado español, bueno, neste caso da Generalitat, que dixeron, hai outras medidas, que son dúas, os procesos de estabilización e a indemnización de 20 días con límite de 12 meses para o personal que no supere el proceso de estabilización. Muy bien. Entonces, son esas dos medidas. Entonces, o TJUE entra a analizar esas dos medidas, ¿no? Pero, bueno, previamente... Bueno, sentencia bastante extensa, ¿no? Claro, se queda bastante extensa, a gusto también analizando todo. Y como todas las sentencias do TJUE, é difícil de leer porque usan, bueno, tiene una estructura y usan un lenguaje un pouco raro. Pero bueno, tampouco nos importa ahora mismo. Sí. O tema é, entra a definir esas dúas situacións, non? Entonces, importante, a primeira é os procesos de estabilización son a medida adecuada para acabar con esta temporalidade e para sancionar o abuso de temporalidade. Tristemente, eu tamén vou a ler directamente, dice, en lo referente a la convocatoria de procesos selectivos como medida sancionadora, conforme a la cláusula quinta, dice, tal como la ley 2021, non é que diga, no, específicamente a lei 2021 dos procesos de estabilización que afectan a todas as administracións do Estado, ha de indicarse que el Tribunal de Justicia ha señalado que aun cuando la convocatoria de procesos selectivos ofrece a los empleados públicos que hayan sido nombrados de manera abusiva en el marco de situación de sucesivas relaciones de servicio de duración determinada, a interinos, de manera análoga ao personal temporal en cualquier situación que sea laboral, muy bien. Dice que estos procesos pueden ser ofrecen la oportunidad de intentar acceder a la estabilidad de empleo, pero tal circunstancia no exime a los Estados miembros del cumplimiento de obligación de establecer una medida adecuada para sancionar debidamente la utilización abusiva de estas sucesivas relaciones de duración determinada. Y en efecto, estos procesos de resultado incierto y además de convocatoria abierta, o que no siempre defendimos, deben de ser restringidos. Es imposible. Bueno, pues además, o ter resultado incierto y o ser de convocatoria abierta no son solución para las víctimas de tal abuso. Y la convocatoria de procesos selectivos, por si había que hacerlo más claro, de procesos selectivos contemplada en el artículo 2 de la ley 2021 no resulta adecuada para sancionar debidamente la utilización abusiva de sucesivos contratos o relaciones de empleo. Por lo tanto, o primeiro argumento que daba a Administración Española de si tenemos medidas adecuadas, acaba de ser tumbado. No hay medidas adecuadas. Y los procesos de estabilización son absolutamente ilícitos
E solo valen por unha cosa que todos sabemos. Para justificar o tráfico de, podemos decir, ¿no? O tráfico de plazas entre os sindicatos das mesas e sus afiliados de Pata Negra. E le dice, mira, tú non te preocupes que yo aquí está o concurso de traslados, venga, tal. E así o que te comisións, bueno, e os que todos sabemos, todos os defensores dos procesos de estabilización, a FIGA e demais, acaban cobrando as súas prebendas a final de tal, ¿no? Bueno, punto 1, bastante claro, os procesos de estabilización da Lei 2021 non valen como sanción o abuso e o fraude dos traballadores, vale? Efectivamente. Punto 1, os procesos de estabilización moito causa, no sentido, pois eso, como di, que ademais de ser abertos e de tal, pois non cumple con esas características como viñamos defendendo desde o sindicato, pois xa hai bastantes anos, non? Sí, efectivamente. Bueno, temos outro punto tamén importante ou queremos recalcar algo máis? Eu creo que está tan claro. Isto eu creo que está moi claro e o outro é si a indemnización de 20 días por ano con un máximo de unha anualidade, sí. De unha anualidade é suficiente ou non. E aí xa me vou a ser moito máis breve, porque dice que esa indemnización se opone a la cláusula quinta al tener un doble límite máximo, es decir, estar doblemente tasada, un límite de mensualidades y un límite de dinero. Es decir, no puedes generar más de eso. En favor únicamente del empleado público que no supere dichos procesos. Importante, que no se puede limitar únicamente o empleado público que no supere dichos procesos. ¿Qué quiere decir esto? Que no se pueden pagar indemnizacións e que, ademais, o empleado público que adquira a fixeza ou abandone o posto de traballo, pero que adquira a fixeza polos seus medios, incluso no proceso de estabilización, ou que deixe de traballar por cualquier outro motivo, tamén ten que ser indemnizado con indemnizacións que resarzan o daño, non con indemnizacións tasadas, con indemnizacións que resarzan o abuso independientemente da causa de pérdida da relación laboral, porque o que resarcen aí non é a pérdida da relación laboral, sino a contratación fraudulenta, o abuso de temporalidade. Entón, da igual si tú marchas porque te faz ejecutivo de Google, si tú marchas porque superas un proceso de outro tipo, ou se tú marchas porque te collen a plaza, importante tamén. O personal que cese nos procesos no tráfico de plazas do concurso de traslados e das definitivas tamén ten que ser indemnizado. Esa é outra cosa que xa vimos alertando desde o sindicato, que hai que reclamar unha indemnización polo abuso, que é paralela e independente da posible indemnización polo despido, vale? Que sempre o abuso ten que ser sancionado. Sí, independentemente de que eu colla unha praza en outro sitio, de que me cesen, non colla praza en ningún sitio, ou de que cambie porque me dá gana a outro traballo. Esa indemnización por abuso sempre está aí e se ve un pouco manifestada aí, non? Sí, e é evidente, bueno, toda a argumentación. Non vamos a entrar a máis argumentacións porque... Bueno, se che quería preguntar unha pequena argumentación máis que andaba por aí pululando, que ven explícitamente así, non me acordo en que artigo da sentencia, que era o tema de que o Tribunal Supremo pode decir o que queira, que isto é de obrigado cumprimento para todos os tribunais, non? Que recalca ademais a sentencia de que nos dá igual o que diga o Tribunal Supremo de España, usted faga o que teñen que facer, non? Claro, esta sentencia, unha vez que o Supremo preguntou as súas cuestións, é dicir, que basicamente somos tan ignorantes. Outra cosa é a realidade, pero o que dicen as cuestións, somos tan ignorantes que non fomos capaces de entender su sentencia, por favor, nos la explica. Que é o que pasou ca de febreiro, non? Adelantándose a eso, esta sentencia xa lle contesta e lles dice claro, dice, si el juzgado de remitente, que é o de Barcelona, considera, xa lle está dicindo el permiso que ten, dice,
Tes permiso para facer isto. Considera que la jurisprudencia consolidada del Tribunal Supremo se opone a tal conversión la conversión de contratos de relaciones de empleo de tiempo indefinido, por tiempo indefinido. Si considera que la jurisprudencia consolidada del Tribunal Supremo se opone a tal conversión, aquí ven la frase que levantan pollas, el juzgado remitente deberá dejar inaplicada dicha jurisprudencia del Tribunal Supremo. Es decir, el juzgado de Barcelona, con esta sentencia, y está diciendo, no tenga usted miedo, no ten por qué aplicar a sentencia del Tribunal Supremo. Sabedes, seguro porque saben por todos lados, que después de esta sentencia xa hai en Madrid nuevas sentencias de fijeza. Diga lo que diga o Tribunal Supremo. E aquí está dicindo, usted ten ademais, se considera, permiso para non aplicar a sentencia do Supremo. Pero lle dice, a doutrina do Supremo, pero además ten obligación. Porque deberá dejar inaplicada. Bueno. Está o matiz que introduciron, que é un contralege. Siempre que a conversión poderá ser válida, siempre que non implique unha interpretación contralege do dereito nacional. Vale. E que é o que se está dicindo? Que, claro, todas as leis de empleo público, autonómicas, copiando a lei estatal, dicen que se recaerá en responsabilidad si a administración convierte en fija unha relación laboral de carácter temporal. Muy bien. Pero aquí hai unha sentencia que dice usted no tiene ninguna sanción y tiene que aplicar esta. Y tamén lle dice siempre que non sea contra a lei. Pero a lei non é solo a lei ad hoc que tú faz. É todo o resto do ordenamento jurídico. E entón, eu vou a poñer unha analogía, ¿no? Si os dereitos do ser humano dicen que non se poderá, vamos a ser así muy animal, que no se podrá matar a ninguna persona por el color de su piel. Y dicen, por ejemplo, pues dice España, hostia, pero aquí matamos gente por el color de su piel. Hostia, saca una ley que diga, en España se podrá matar gente por el color de su piel. Vale, muy bien. O asesinato de xente diferente a los blanquitos de Madrid no pasa a ser legal en términos de derecho básico comunitario simplemente porque hace una ley que diga, sí, aquí lo puedes hacer. Porque no é verdad. Tamén digo, por decir, en Islandia, hasta hai uns meses, tinha unha lei que decía que un islandés podía matar un vasco. É unha cosa que quedou da época ballenera do siglo XVII. Esa lei, que non se aplicaba na práctica, pero da igual porque estaba absolutamente defenestrada. Por moito que existira esa lei, era imposible de aplicar porque hai cosas que están por encima do Estado. Tamén, aunque non o entendan os TSJs, hai cousas por encima do Estado español. Incluso de España. Pero mira unha cosa, a mí non me queda totalmente claro. Ti dis que dentro do espacio español, no, da lei nacional que di tal, non hai realmente ningún impedimento para que se faga a un temporal fixo. Non hai ningún impedimento. Primeiro, porque... Digo, porque eso que está alegando toda a xente que sabemos. Todos los del no se puede, no sé qué, no, estos que... Eso é o que alegan, claro. Claro, é certo, hai un artículo dunha lei que dice que non se poderá convertir en fija unha relación laboral. Moi ben, pero o que non dice é si non se poderá convertir en fijas as relacións laborales que encubran prestacións de servicios estructurales. Non dice unha laboral, é dicir, efectivamente, eu non poderei imaginarse que eu sou un alto cargo, non poderei facer fijo o meu irmão. Con un contrato, un contrato temporal, pois fago fijo, claro. Pero unha persona que leva 40 anos, que é o que impide, unha vez que está clara con unha sentencia do ámbito máis alto que hai no ordenamento que está sometido ao Estado español, que unha reclamación previa desa persona sea acollida en base a esta doutrina. É plenamente legal. Si eu pido, imaginad, eu non traballo na administración, me paso por aí, traballo un día, me vou a punto nunha lei, traballo un día, 24 horas, e pido a fijeza en base ás miñas 24 horas por tal, sí sería unha responsabilidade moi grande convertir a miña relación laboral en fija ou indefinida. Claro. Pero convertir a relación laboral dunha persona, como este caso concreto do caso que leva a Barcelona, unha delas que leva 37 anos de relación interina, non se opón a ningunha norma española, porque non hai unha norma española que diga os interinos non. E a máis, lle dice
tamén o dice, eu non quería entrar a todo eso, pero a sentencia anula o artículo 10 do EBEP, que é o artículo das interinidades. Tamén anula o artículo das interinidades por sometidas a duración do proceso selectivo e todo eso, tamén anula e dice, no. El 10 no, e o 10.4 tampouco, que é o específico dos procesos selectivos para eso. Entonces, está perfectamente, é un problema de vontade. Incluso, eu diría, non sei, porque o mellor a xente cree que os xulgados do Constitucional está cheo de personas terribles que están a punto de iniciar unha revolución comunista, pero non é así. E podemos recordar un antigo informe en ese momento acababa de salir como presidente do tribunal, que decía efectivamente que todas as medidas de conversión de indefinidos de temporales en fijos estaban avaladas, non por mí, sino por la cosa que máis queren no Supremo, que é a Constitución Española. Sí, me acordo de aquel informe que salira, que era o de deixar a xente extinguir e todas esas efectivamente, cosas. Efectivamente, ustedes busquen as medidas, pero o ordenamento jurídico sí as permite. Digan que digan. Moi ben, bueno, pois isto que di a sentencia, ni máis ni menos, pode interpretar de 50 formas. De feito, o señor ministro temos unhas declaracións aquí a Europa Press de onte que a sentencia non cuestiona para nada el marco legislativo español e que é para un caso particular e que nada, que trapalladas e que non vai facer nada. Ese o planazo do ministro Escrivá non facer nada. Os tribunales españoles, bueno, polo menos os altos tribunais, os supremos xa ten conxelado todo o tema e os superiores tamén semella que o van a conxelar, non? E esa situación que hai judicial aparente que é todo conxelado. Bueno, a ver, sabemos que está todo conxelado porque temos a experiencia da aplicación da sentencia de febreiro, que é a do personal laboral, efectivamente, en Galicia, e na maioría de TSJs, de comunidades autónomas, se están paralizando todos os procesos selectivos, judiciais, á espera do pronunciamento sobre as prejudiciais presentados polo Supremo. Pero, matiz, non aquí, non na Galiza. Aquí están suspendidas hasta que o TSUE se pronuncie especificamente sobre as prexudiciais elevadas polo TSJ de Galicia, que son as prexudiciais nosas, que estuveron retrasando por cuestións do TSJ que non, bueno, cuestións que pasan a veces. Pero eso é o que está retrasando eso. Supoñemos que a actuación con esta va a ser bastante parecida. O sea, que se van a facer os longuis outra vez e van a pasar un pouco... Va a ser bastante parecida, pero de momento sí que é verdad que hai juzgados que non están cumplindo, que non están obedecendo e que están dicindo, bueno, a mí me da igual, eu tiro para diante, fai o recurso e resolve cando queiras, pero o proceso va para diante. Que é o que comentabas de Madrid, que xa hai algunha sentenza de fixeza en base a esta doutrina. Efectivamente. E dice, bueno, como que a mí me permite saltarme o Supremo, pois o fago. Evidentemente, tamén para eso se necesita suíces que sexan un pouco valientes e o millor, aquí tampouco estamos sobrados deso, pero, bueno, é certo que, por exemplo, Ourense non estaba aplicando inaplicando a sentencia do TJUE. Pois depende. O sea, dependerá do xulgado de Cadres, de todas maneiras, todo quedará paralizado a nivel de Tribunal Superior de Galicia. A nivel de Tribunal Superior, sí. Entonces aí estamos fastidiados, porque mentre non sea firme, ¿no? Adquire firmeza un pouco no superior, e mentre non sea firme, ainda que saques unha fixeza en primeira instancia, tampouco temos. Claro, e máis porque tes garantía de que a administración vai a recorrer todo o recurrible, porque o importante, entender que aquí o importante non é se ganas ou perdes, ¿no? No, que quero dicir que... tempo, que... Efectivamente, o final o importante é o tempo, porque aquí o que se trata é de salvar os procesos de estabilización. Porque ten que salvar, porque ten que garantizar a paz social, que a paz social non é a paz que hai na sociedade e na calle, sino nas mesas de negociación. E o que queren é dicirlle, tú nos prometiches aquí que nos podíamos facer isto, pois aquí hai que pagar agora. Claro.
entonces... Non olvidemos isto, porque isto é a clave de todo. Baixo a nosa perspectiva é bastante claro, porque senón que interés hai en manter isto que claramente é ilegal, que te están dicindo de todos os colores, que preguntan aos tribunais e te volven a dicir que non hai unha legislación específica que se nega a facer o legislador. Que motivo hai? Que xa hai un pacto e agora van ir co pacto a muerte e van a intentar salvar os muebles como poidan e despois se teñen 4 denuncias, pois as atenderán e sabe Dios e lles dá igual. Que a pasta de todo o mundo, se sabedes que é fácil só. Habería que ver, a ver que esta sentencia saliu, non sei se un jueves, un viernes, non un jueves. O xoves pasado. Inmediatamente convocaron a mesa de comunidades autónomas para o lunes. Eu pregunto, esa mesa foi vendo o que se avecina aquí, esa mesa foi para, en serio, analizar a sentencia do TXUE ou foi para falar de como se van a financiar as indemnizacións descomunales e foi para ver cuáles iban a ser as líneas de crédito das comunidades autónomas? Aí o deixamos que tampouco nos queremos meter na alta política. Claro, ¿no? Pero bueno, que así está el pastel. Aquí non hai guerra PP-PSOE, non, está moi de acordo. Ni protesta ninguén, ni se ve que esa xente escandalizada porque asa un aire masivo no Estado que afecta un montón de traballadores públicos, ni hai escándalo porque non se cumplan as sentencias europeas en plena poscampaña das elecciones europeas. Non pasa nada. Eso é, bueno, como sempre poderíamos dicir que é hasta humillante, non? Entonces, bueno, isto que hai. Teño un par de cousiñas máis que dicir antes de atender así algunha das preguntiñas que hai por aí. Primeira pregunta que teño eu como interesado tamén, claro. Como me influye a min isto na miña demanda de fixeza? Vale, eu teño unha demanda de fixeza que está aí en recurso, como isto se aplica, non se aplica, hai que facer algo, ou vai a facer o sindicato por defecto, ou como é a onda? Vamos a ver, en principio, como normalidade dos funcionamentos dos procesos judiciais, ni afecta ni non afecta porque se entende, tamén nas risas, se entende que os xuíces o saben todo e que coñecen a doutrina e a aplican de maneira tal. De todas formas, evidentemente, todos os procesos judiciais se ven afectados pola doutrina que aparece no medio do proceso. E xa, sí, por si acaso, sí que se está alegando en todos os momentos do proceso no que corresponde. Nos momentos procesais adecuados, se está actualizando a nosa demanda, non? Como fixemos coa de febreiro, que todo o que se aplique, pois aí lle facemos esa pequena actualización cando se xa o momento, e entón estamos tranquilos todos os que xa temos... E as novas demandas que se presentan xa levan... Entender que, sustancialmente, isto non aporta ninguna argumentación nova a sentencia de febreiro. Simplemente aclara certas cousas e se entende e se pode aplicar nun ámbito distinto que o contencioso. Bueno, e explicita un pouco máis. Sí, claro, aclara, fai máis claras as cousas, entonces, bueno. Pero tamén a outra, te digo que o que quería entender o entendía. Sí. Somos da teoría de que é fácil de entender. Vale? Outra cosa é o querer entender. Pero bueno, é fácil de entender, está todo claro e, en principio, pois, estamos cubertos cas demandas. Que non demandara, non sabemos a que está esperando, sinceramente. Non tes demanda de fixeza? Que estás facendo? É increíble. Recordamos que o prazo para presentar a demanda de fixeza é antes do cese, vale? Que despois do cese ten mala solución todo. Entonces, antes do cese, demanda de fixeza, que xa veremos que percorrido teñen a posteriori, que si me cesan e despois salirán estas sentencias, bueno, a ver que pasa, porque tampouco temos unha bola de cristal para adivinar. Pero éche moito mellor ter a tua demandiña presentada e ter ese proceso en marcha ca administración antes de que se resolva o proceso de estabilización ilegal. Vale. Simplemente un par de comentarios así como sindicato, porque, bueno, nos vemos na obriga de facer cousas, entonces vamos a facer unha ronda de consultas, vamos pa semana ao Parlamento e a ver que nos contan os señores parlamentarios de Galicia de que van facer e tal. Estamos deseosos de escoitar esos argumentos poderosos que terán para a inaplicación das normas e
pasarse todo isto por el arco triunfo. Pero bueno, nunca deixa de estar de máis pois, iniciar ese período de conversas cos grupos parlamentares e tamén, bueno, na nosa liña, pois pedimos outra tamén unha pequena reunión con Nuria, de Función Pública, que ahora sabemos todos que o señor Barreiro, pois, xa non é o que firma, non? Está por aí, pero non firma. A que firma é Nuria, moi inteligente o señor Barreiro, entonces quen vai a resolver os procesos selectivos é esta nova directora de Función Pública, a que xa lle pedimos un par de reunións, por ahora nos ignora, entendemos que nos ignore, xa veremos hasta cando é sostible esta situación e en que termina. Pero bueno, aí o noso pequeno graniño de contribución a ver que pasa con todo isto. E ahora, si queres, pois, damos unha volta aquí ás preguntiñas antes de rematar. A ver. Bueno, hai bastante aquí, temos o chat aí animado. Casos particulares, no, por Sí. favor. Falamos aquí dunha sentencia e da outra que, bueno, si, teñen A ver, é certo. Dicen que non diferencian as sentencias así especificamente para personal laboral e funcionario. É certo que non o fan, é certo que en todo momento falan de relacións temporales, pero tamén é certo que as sentencias se dan nos tribunales españoles no ámbito no que se dan. Claro. Entón, tú non podes estender unha sentencia do laboral contencioso. Pero é certo que as sentencias europeas non fan esa diferencia especialmente, verdad? Sí, bueno, bastante, non sei, a mí me parece como tan claras, pero claro, desde mi ignorancia. As persoas que ocupan unha praza que superaron no seu momento unhas probas están obligados a repetir dita proba para consolidar? Pois non teño nin idea. Unhas probas físicas, fala aquí. Pois a veces, sí, pois dependerá das convocatorias. Sí, eso depende do que marca a convocatoria, xa non é cousa do que diga Europa. No. Si vamos a demandar a paralización dos procesos de estabilización. Vamos a ver, teremos que decir, ainda non acabamos de facer un análisis de todo eso, pero se acaban de perder justamente esas demandas. Para que fai ese comentario que sepa que durante o mes de maio o TSJ de Galicia nos desestimou todas as paralizacións, todas as impugnacións das OPEs por este motivo. De estabilización. Sí. Entonces, xa se fixo, xa se perdeu, como decía un entrenador de fútbol, xogamos como nunca e perdimos como sempre, É así. É así. Bueno, comenta aquí outra persoa que se debe aplicar a supremacía do dereito europeo polas normas do Estado español. Bueno, sí. Acertado, claro. En que situación quedan os novos abusados que cumpran 3 anos agora a partir do 6 de julio, según o ICETAZO, teñen que ser cesados? Cabe reclamación judicial? Non teñen que ser cesados. Eso primeiro. Se foran cesados, cabería, porque, claro, é verdad que o ICETAZO dice que as relacións laborales non poderán durar máis de 3 anos para a cobertura de vacantes e tal. Pero tamén dice que se poderán estender hasta a cobertura definitiva e real da vacante. Veremos o que pasa. Para min, clarísimamente, a consecuencia do tope máximo de 3 anos, que é certo, para a cobertura da plaza, o que convirte o personal que o está ocupando en fijo. Claro, pasa un fraude, non? Claro, a partir de aí pasa a ser fraudulento e non hai... O que non pode ser de ninguna maneira unha persona. A ver, é unha interpretación lógica sabendo como funciona a administración, pero unha persona non pode ser cesada porque o proceso de selección non o concluíra. Entón, imagina, eu teño, vamos a facer a analogía, teño un taller, digo, quero un mecánico moi bon, entón, mira, estou lexindo a pero vou botar a este mentras tanto. Claro. Non, mentras tanto, si podo botar a este porque elixo a outro, veríamoslo. Pero, desde logo, o que non podo é botar unha persona mentras estou buscando outro. Claro. No, eso é un cese claramente ilícito.
De todas maneiras, animamos a toda a xente que lle pasen os 3 anos, porque isto vai ser un problema infinito, como ven sendo hasta o momento, vale? E animamos a que consulte o seu caso particular no sindicato, Porque- que nos remita a documentación e vemos o que se pode facer. Claro, porque- Sempre máis mellor ter as cosas iniciadas, porque se empeza así Claro. e despois acaba en 20 Claro. anos. E que é moi probable que pase, que se interprete desa maneira, entón veremos. Vale. A todas as persoas que finalizaron todas as instancias judiciais, nos llevamos a reabrir as demandas. A quen o pediu, sí. Sí, Os que temos afiliados e reabrir os casos porque a jurisprudencia o permite. Unha vez que hai unha nova jurisprudencia que o permite, xa é posible. Outra cosa é que eso de verdade non vai a ser botado abaixo polos tribunales porque van a utilizar a excusa da cousa xulgada. Bueno, é unha batalla que haberá que pelexar. Desde logo, sí, pero desde logo hai que abrir os procesos outra vez. Sí, nos estamos nesa onda de dar escaña. Que pasa se as prazas saen a concurso oposición? Haberá que ver cada caso cando salgan, por que salen, que plazas salen, como está o tema, eso haberá que ver. Claro, vai ser moi difícil tamén persoas que teñan un fraude demostrado e todo eso, que lle bailen así as prazas tan alegremente, porque ti, ao final, tes uns dereitos, non? E tes uns dereitos a estabilizar, se por calquera circunstancia non estabilizaches, eu que sei, non... No, xa se verá, como dis ti, tamén, un pouco os casos particulares e o que vaya facendo a administración, pero bueno. Sí. Vale, o Matías, sí, se pode denunciar xa. O abuso, nós estamos denunciando nos ceses. Cando a xente cesa e... Polo motivo que sea, Polo Matías, motivo que sea, sabes. nos remite a documentación e nos presentamos unha demanda por abuso de temporalidade, reclamando unha indemnización por eses anos de abuso de temporalidade, vale? Hai que cesar, vale? Tampouco hai un prazo, non é como de despido e tal, pero bueno, en canto cesedes, sempre mellor avisar, que así nos quitamos de bromas. Vale. Debo saltar a Pablo para despois entrar ese tema. Por unha cousa, e que dice Juan, dice si é posible, tendo a indefinición ganada e recorrida no TSJ, si se pode demandar fijadamente tanto. Non se pode. O que xa fora solo con indefinición, hasta indefinición tal. Pero bueno, sempre polo menos un algo. O que se pode facer era ampliar antes da sentencia de instancia. Unha vez que este no TSJ, porque o problema é que o recurso non é teu, o recurso da Xunta. E tú, por moito, tú non podes renunciar ao procedimento porque o recurso da Xunta. Claro. Entón vas a ter que seguir e non podes poñer unha demanda nova. É unha pena, pero é así. Bueno, é menos grave do que parece, ¿no? Tamén. É menos grave porque pensar que o fraude é o que demostra todo. Claro, que a aplicación real da sentencia de febreiro era que a indefinición e a fixeza son o mismo. Entón, depois veremos como se acaba resolvendo todo. Ahora, o que dice Pablo é interesante. Sí, que consecuencias teñen, se isto está tan claro, que consecuencias hai para os que non cumplen, ¿no? E para os infractores e para tal. Moi ben, Pablo. Vamos a pregunta moi boa. A clarificarte unha cosa que tú xa sabes. As consecuencias van ser para ti. Tú vas a pagar todo esto de manera directa y de manera indirecta. Y ahora te digo por qué. Vamos a ver. Efectivamente, no vai a haber ninguna consecuencia para ningún infractor, sea, cuidado que voy a decir, os políticos, os órganos de goberno que generaron toda esta situación, como os órganos judiciais que non aplican. Non vai haber ninguna. Que é o que vai a haber? Eso seguro. Que é o que vai a haber? Vai a empezar a ver pronto as sancións da Comisión Europea contra España. As sancións da Comisión Europea, como está facendo, por exemplo, non é cosa equivalente co tema das hipotecas, eso non sei, pero sei que o tema de hipotecario, cláusulas e todo eso, sí se está impoñendo sancións continuas en España e bastante parecido a todo isto. O proceso judicial en sí é moi parecido. Ten similitud. Si é inaplicación absoluta e total da legislación, fraude total, recurso a Europa, inaplicación do que dice Europa e acabou. Sancións da Comisión Europea. Sancións da Comisión Europea. Se vas a empezar a sancionar a España económicamente. Quen vai pagar, Pablo, esas sancións? Vas a pagar tú. Efectivamente. Sí, nós todos. Claro, efectivamente, eso salirá dos impuestos. Claro.
se detraerán dos orzamentos europeos que veñan para España, de feito. Era visto, non? Eso é así, e é moi difícil porque, a ver, nós intentamos no seu día tamén demandas penais contra os responsables e tal, e é moi difícil ir ao xulgado con cousas destas de pedir responsabilidades, porque o que parece moi claro de estás inaplicando isto e isto vai che costar non sei que millonada e tal, despois na realidade non ten consecuencias e ti non lle podes meter aí tal, está cheo xa de probas, de fraudes, con pasta, por pagar indemnizacións a indefinidos, por botalos sin xeito. Hai un informe do Consello de Contas que gastaron millóns de euros hasta o ano 18, que foi... Era un escándalo, e non se pode facer nada. Xa o intentamos facer e, polo menos, non dimos cada tecla. E algunha persoa que o intentou a nivel particular tamén, co seu caso e tal, tamén quedou moi defraudada da xustiza, te podo asegurar. Podemos decir, Pablo, que a nivel legal non hai solución e a nivel ilegal non a podemos decir. Efectivamente. Entonces, bueno, tristemente así e a veces, pues é lo que hai. É lo que hai. Que podemos facer? Pois seguir tocando as narices e seguir pendientes e ver a ver que pasa, porque, bueno, igual tamén en algún momento podíamos facer algo, pero, bueno, cando... A ver, hai que ver cousas. Tamén cando nos plantexamos a primeira demanda de fixeza, foi en 2015, a xente se ría de nós. Cando sale a primeira sentencia no 2018, a xente non o cría. E despois, a partir de aí, e a partir da movilización e determinadas cousas, se foron conseguindo un avance escaso, mínimo, Carai, como se estaba no 2015, é bastante importante, pero... Pero claro, pero tamén todo parecía imposible e, bueno, pois tamén é certo que ao principio se consiguen menos cousas que despois, que con o movimento andando. Entón tamén todo era imposible. Todo era imposible e algo se foi parcial, pequeno e tal, pero o que quero é reter que cuanto máis movimento, máis cousas se conseguirán. Entonces, nada, animarvos como sempre a seguir informados, a organizarvos na CNT, que, por cierto, somos o único sindicato que dá un pouco de difusión a isto, porque aquí todo o mundo mira para outro lado, Entonces, bueno, que cada un tamén somos maiorciños todos e todas, xa temos moitos anos na administración traballados e tamén temos ollos na cara para ver quen se preocupa e quen non se preocupa. E eu tamén o que vos pediría é que vos arrimedes, que vos juntedes o sindicato, que é o sindicato que vos defende e que mira para os vosos dereitos. E nada máis, seguiremos comentando as novedades e veremos a ver un pouco como vai cociñándose todo isto, que sempre, pois, ao final acaban pasando cousas. E nada, moitas gracias, Martín, pola túa inmensa colaboración e interpretación destas sentencias e moitas gracias a todas e todas vos, como sempre, por estar aí escoitando e tal, e por ver os vídeos que temos miles de visitas. Por certo, quedará grabado como sempre o vídeo no YouTube e podes velo cando queirades, difundilo, mandaremos a tua afiliación e polos canais de distribución habituais. Moitas gracias e hasta a próxima.